compañeros y compañeras, enhorabuena a todos. Hoy estamos demostrando a rebeldía do povo ourensán contra o caciquismo do Partido Popular. Hoy estamos a fazer a maior manifestación da historia de esta cidade, compañeros. Hai unos días un Consello de Ministros presidido por unha persoa que se dedica a matar elefantes e outras cousas, a cazar elefantes, pediunos aos traballadores e traballadoras un gesto. Aquí temos o noso gesto. O noso gesto é o que popularizaron nestes días os compañeiros e compañeiras empregados e empregadas públicas. O noso gesto, que é o que pagamos a todos, é man arriba e un dedo moi alto, compañeiro. Ese é o noso gesto para eles. Este é o noso gesto para o Partido Popular e os que tomaron a decisión. ¿Por qué ese gesto? Pues sencillamente porque o gesto que nos están pedindo a nós non yo están pedindo aos demais. O monarca olvidouse de pedirlle o seu gesto o seu xenro dilapidador de diñeiro público. De pedirlle ese gesto a súa propia Casa Real e baixar os seus orzamentos. Esqueceuse de pedirlle a banca, que son os auténticos responsables de que hoxe estemos nesta situación de crisis. Esqueceuse compañeros e compañeiras, de decirle a todos os corruptos deste Estado que devolveran o que roubaron. Esqueceuse de decirle aos de Bankia e aos da Caixa Galega que había que buscar responsabilidades penales e poñer na cadea a eses ricos, a eses multimillonarios que levaron a bancarrota a eses bancos, como fixeron en Islandia, compañeros. Esqueceuse de decirle que lle devolveran o diñeiro a tantos miles e miles de personas que lle usurparon a través de esas famosas chamadas preferentes. ¿Por qué non se acordou deles? Porque representan todos ao mesmo, a este sistema corrupto capitalista que nos leva aos traballadores a esta situación de penuria como é a actual. Ahora
estamos a sufrir a política máis neoliberal da historia a través dese Partido Popular que carga, como antes decían os compañeiros, contra todos e contra todas, contra a clase traballadora, contra os débiles, contra os máis necesitados, contra aqueles que realmente estamos a tratar de levantar con noso traballo, con noso esforzo esta sociedade. Esas medidas están a ser agresivas contra todos, contra os empregados públicos. Como se pode estar, como se está desde fai anos, denigrando os empregados públicos e tratando de desprestigialos? Como se pode facer isto? Os empregados públicos son os que nos atenden cuando temos un problema sanitario, os que nos cuidan cando temos que ingresar nun complexo hospitalario. Eses son os empregados públicos. Son os mestres que educan aos nosos fillos. Son os bombeiros que van a apagar o lume para salvar os nosos domicilios os montes do noso país. Son todos aqueles personas que están ao servicio dos cidadáns, como son os empregados públicos. Por lo tanto, denigrados de todos aqueles que intentan desprestigialos, e decimos que aquí o único desprestigio son os que dirixen esas institucións, pero non eses traballadores e traballadoras que son como todos nós. Que miren a cara, que miren aos ollos a eses pais e nais, a eses fillos que estaban percibindo unha renta para poder cuidar as súas familias nos momentos máis difíciles da súa vida, ou pola súa edade, ou por problemas de saúde, y ahora se les quita parte de esa ayuda. Que olviden a ellos. Que miren a cara. Que miren a cara. A los millones de desempregados que ten o Estado español, que están aí por culpa das súas políticas nefastas que levan feito ao longo da súa historia. Y ahora por encima lles quitan parte do seu subsidio miserento de desempleo ou da súa prestación de desemprego. Que miren a todos aqueles que estamos soportando unha reforma laboral na empresa privada, que é realmente volver ao esclavismo, que é realmente ternos a todos machacados. Mientras eso está a pasar en este país chamado Galiza, resulta que temos un presidente da Xunta o cal a partir de agora bautizamos como Willy Fogg, porque se dedica a viaxar por o mundo, a viaxar por América,
para mí, como acaba de llegar ahora, las alforjas muy cheas de votantes, nuestros compañeros y compañeras que están en emigración y que no saben las penurias por las que está pasando en estos momentos. A clase trabajadora galega, y Oscar fue invitar a paparotas para ahora robarles el voto e manterse no círculo de Rajoy. Ten que caer, e a partir de xa temos que estar erguendo a nosa voz para decir que esta xente non pode seguir gobernando o noso país, compañeros. Agradecemos a todos esta respuesta, pedirvos que manteñades este espírito de loite, de unidade, e decirvos que setembro está aí. En setembro ten que volver a haber unha nova resposta máis contundente que a outras veces por unha nova forma xeral. Moitas gracias a todos.